O Carballiño acollerá dende setembro varias xornadas formativas para autónomos enfocadas no comercio rural. As xornadas de folclore chegan un verán máis á provincia de Ourense, traendo danza e música de 6 países. O Concello vende case a totalidade das 600 entradas para o xantar oficial da Festa do Pulpo. Arnoia prepara os fogóns para a súa festa gastronómica por excelencia, co pemento como protagonista. Ola a todos, moi boa noite. Onte pola noite, precisamente no Concello do Carballiño, presentábase un proxecto piloto chamado Adapta Local. Trátase dunhas xornadas de formación que serán tanto presenciais como telemáticas destinadas ás persoas traballadoras autónomas, sobre todo do comercio local e tamén destes concellos máis rurais da provincia de Ourense. Así, entre os concellos que terán acceso a estas formacións, o Carballiño será un deles de toda Galicia. Preténdese dar formación a estes traballadores para que así se poidan adaptar aos novos hábitos de consumo da xente e, sobre todo, enfocados no eido da digitalización. O director xeral de Comercio e Consumo, Gabriel Alén, participou na presentación do programa Adapta Local, un proxecto piloto que busca adaptar o comercio de proximidade aos cambios de hábitos dos consumidores, apostando pola digitalización e que está promovido pola Xunta de Galicia e a Asociación de Autónomos AP Galicia. Formativo, como comentaban antes, dirigido al comercio local y rural. Que ponen el foco en las iniciativas innovadoras y que tiene una parte, digamos tiene como tres partes que veremos ahora, diferenciadas, de presencial networking, teleformación y formación, digamos, a medida. Las actividades que engloban en este programa son, en primero, una presentación institucional, que es en la que estamos ahora mismo, ¿vale? que se hace aquí en el Concello de Carballiño. Luego hay 40 horas de formación presencial, se hacen en 8 ubicaciones repartidas por el rural gallego. Luego hay una formación telemática de 20 horas y luego, a mayores, hay 240 horas de mentorización online, es decir, orientadas directamente a lo que necesita cada comercio. Bien pueden ser individuales o bien conjuntas en función de lo que detecten, digamos, los formadores y que digan, oye, pues hay una problemática en este tema, pues se juntan a esas personas o esos comercios que tienen esa problemática en concreto y se le da una formación específica realmente para tratar de solucionar o tratar de digitalizar o tratar de mejorar esa casuística en concreto que tiene cada comercio. Es un proyecto, digamos, novedoso en este sentido, ya que se adapta esa formación a cada comercio, porque entendemos que el comercio es muy diverso y que la problemática que puede tener uno puede que para otro no afecte. Este proxecto piloto desenvolverase en 8 comarcas galegas, entre elas o Carballiño. Impartirase a partir do mes de setembro e combinará formación presencial e telemática. Os negocios interesados poderán obter máis información e inscribirse na página web do programa. O Adapta Local é unha iniciativa que preséntase o programa para toda Galicia. É unha iniciativa da Xunta de Galicia en coordinación cos empresarios de Galicia, dos pequenos empresarios, para chegar o comercio local e o comercio rural. O que se busca é mellorar a digitalización e chegar o máximo posible, un programa gratuito que busca mobilizar medios e recursos para o rural e o local de toda Galicia. Colleron Carballiño para presentar, para nós é un orgullo que colleran Carballiño para presentar este programa e, sin máis, esperemos que nos presenten o que van facer, o Adapta Local, e para nós é un orgullo que se presente aquí e que sea un dos puntos onde se vai dar un dos cursos deste programa. No Carballiño contamos con máis de 500 pequenos negocios que nutren o noso tecido económico da nosa vila. O comercio local e rural é de vital importancia para vilas como a nosa e como a do Carballiño,
son sinónimo de calidade, de servizo, nutren a nosa economía local, son xeradores de emprego, ademais fan das nosas rúas un lugar máis seguro e atractivo para todos. Pero non podemos pasar por alto as dificultades e necesidades que estes pequenos empresarios e pequenos autónomos enfrentan cada día. E este é un dos motivos polo que hoxe prestamos aquí para presentar este programa Adapta Local, promovido pola Xunta de Galicia e coa colaboración de APE Galiza, dirixido a estas persoas autónomas e cunha finalidade de impulsar, digitalizar e impulsar tamén a innovación do noso pequeno comercio e tamén do rural. Entre os contidos que se abordarán nas formacións deste programa están os relacionados coa transformación digital, como a venda online e a xestión das redes sociais. Tamén cuestións que teñen que ver coa atención ao cliente, as tendencias de comercio, as finanzas e a xestión de inventarios, a economía circular e o compromiso social. Agradecer o poder de convocatoria que ten o comercio, é dicir, algo tan importante para unha bisbarra, para unha contorna como é o comercio local, algo que dá vida ás nosas vilas, que dá emprego aos nosos veciños e que máis incide na economía local. Eso, sin duda, estamos todos de acordo e coincidimos todos na importancia do comercio local, pero tamén pregúntame que tal está o comercio. O comercio local eu creo que ten un potencial enorme, as plazas teñen un potencial enorme, pero é un sector que está a pasar por dificultades, hai que recoñecelo, hai unha gran competencia coas grandes plataformas digitais, grandes centros comerciais, e, polo tanto, temos que, entre todos, tal como estamos facendo no día de hoxe, comprometernos co comercio e dentro da administración que eu represento, en este caso a Dirección Xeral de Comercio, dentro da Consellería de Emprego, non podemos facer outra cousa que ofrecer todos os mecanismos posibles para adapta local. É dicir, o que creo que ten e necesita o comercio local pois é modernizarse, adaptarse, facerse máis competitivo. E temos que determinar entre todos cales son as ferramentas para facelo máis competitivo. Todos os recursos que temos na Dirección Xeral, na Consellería, non poden ir directamente ao comercio individual. Dicen, non, nos habilitamos ferramentas, formación, digitalización para eso. Eu levo 4 meses nesta Dirección Xeral e, bueno, estou percorrendo todo Galicia e o que me queda no que queda de ano para pedir ese compromiso de todos os colectivos, como fai o SEAPE, como fai tamén o Concello de Carballiño, como fan os CCA, as plazas de abastos, para escoitar o comercio que é o que precisa as plazas de abastos. E no eido cultural xa van 39 anos dende que chegaron á provincia de Ourense as xornadas de folclore, traendo música e danza doutros países á provincia de Ourense. Hoxe presentouse esta nova edición, a número 39, que ademais, como sempre, terá pegada no Carballiño e no Ribeiro. O Festival de Folclore volverá á provincia este verán para celebrar a súa 39ª edición en 16 concellos diferentes do 12 ao 22 de agosto. O festival itinerante organizado polo Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo e a Deputación achegará á provincia 6 grupos de Colombia, Panamá, México, Taiwán, Serbia e Polonia. O programa desta edición estréase en Ourense e continuará pola provincia pasando polos concellos de O Barco, Celanova, Maceda, Verín, Entrimo, Viana do Bolo, A Rúa, Allariz, Tribes, Castro Caldela, Xinzo, Manzaneda e Bande. Na nosa contorna chegará o Carballiño no Ecuador das xornadas, o vindeiro 17 de agosto, traendo as actuacións de Panamá, Polonia e México. Pola súa banda, Ribadavia será de novo o espazo escollido para poñer o broche de ouro, cunha actuación final na que participarán todos os grupos o día 21, no Auditorio do Castelo. O espectáculo que se vai a montar é semellante en todos os concellos, non é exactamente igual porque é imposible. Como só temos 10 días, é necesario duplicar espectáculos. Hai días, a maioría dos días, hai 2 espectáculos simultáneos, excepto o día de Ourense e o día que se clausura en Ribadavia. Eses 2 días actúan os 6 grupos. Os outros días, en cada localidade, actúan 3 grupos en cada localidade. E vos vou explicar a mecánica que é moi sinxela. Cada grupo
fai 2 pases. Cada grupo trae 2 tipos de folclore distinto do seu, non? É dicir, pero variado. Por exemplo, o grupo de México trae un espectáculo de danzas precolombinas e trae un espectáculo de danzas dos distintos estados de México. Entonces, o grupo de México fai 2 pases. Por poñer un exemplo, o grupo de Colombia. O grupo de Colombia trae un espectáculo de danzas afrocolombianas e outras de, digamos, de colombiano-hispánicas, es decir, de herencia española, de herencia que recibiron dos españoles. E así, cada espectador ten a oportunidade de cualquier parte da provincia con un desplazamento mínimo, a mellor de 10 ou 15 minutos en coche, se non o ten ao lado da súa casa, de ver un espectáculo de garantía, un espectáculo de gran calidade, con todas as condicións como se estuvese nun teatro, aínda que vai a ser ao aire libre. Para A súa itinerancia pola provincia permite que cada ano desfruten del preto de 25.000 persoas. A Xunta deu os parabéns á Deputación por esta organización cultural, que supón todo un luxo para a provincia. Xornadas de folclore, as xornadas internacionais de folclore, que son, como todos sabedes xa, pois probablemente un dos eventos máis esperados do verán cultural na provincia de Ourense. Estamos a falar dun evento que nos últimos anos pois ten unha media aproximada de 25.000 espectadores, o cual é unha cifra espectacular, ten a característica de itinerar por diferentes puntos da provincia e a verdade é que nos permite pois algo tan fermoso como coñecer as manifestacións folclóricas de outras culturas, o cual é sempre moi enriquecedor e ademais para unha provincia como Ourense, tamén con unha tradición etnográfica e cultural moi importante, con un folclore propio moi importante, pois resulta moi enriquecedor poder comparar as nosas manifestacións folclóricas con estas propostas internacionais que, como sempre, pois son da máxima calidade, non? Do que se trata é de enriquecer o panorama galego, xa de por sí rico, de manifestacións do folclore, da cultura tradicional, con esta perspectiva de ofrecer unha visión cada ano do que é o folclore noutras partes do planeta, que non é unha cuestión menor, nin menos importante, nin moito menos. Estamos falando dunha serie de manifestacións culturais tradicionais que están presentes en prácticamente todo o planeta e que, obviamente, por razóns que a ninguén se nos escapa de distancia, pois é moi complicado coñecelas, e ter oportunidade a través deste festival de que cada ano pasen por Ourense, pasen pola provincia de Ourense, agrupacións folclóricas de tradicións moi diferentes e, como digo, moitas delas bastante descoñecidas, é un luxo, é un privilexio que teñen pois esas moitas persoas que cada ano enchen os lugares dos diferentes concellos polos que pasa este festival. Esta mañá puxéronse á venda as 600 entradas para o xantar popular da Festa do Pulpo do Carballiño no recinto oficial. Así, preto de terminar a mañá de hoxe, estaban vendidas case na súa totalidade. Menos dun centenar quedarán para a xornada de mañá para os que se dean prisa. Hoxe, mércores, dende primeira hora da mañá, puxéronse á venda 600 entradas para a comida oficial da Festa do Pulpo nas oficinas municipais. O prezo das entradas é de 45 euros cada unha. Preto do mediodía, case a totalidade das entradas quedaron vendidas, a excepción de menos dun centenar. Para a segunda xornada de venta, que será mañá xoves, quedará aínda algunha dispoñible para os que se dean prisa por acceder a elas. Unha parte do aforo total deste recinto resérvase para o dispositivo de seguridade e sanitario, integrado por máis de 100 persoas, así como para as autoridades locais, galegas e nacionais, os patrocinadores e os medios de comunicación, algúns tamén internacionais, co que o seu traballo edición tras edición axudaron a converter a Festa do Pulpo nun referente gastronómico mundial, ratificado agora coa Declaración de Interese Turístico Internacional.
E seguimos falando de gastronomía. Arnoia xa ten todo listo e preparados os fogóns para unha nova edición da Festa do Pemento que se inaugura este venres. Aínda que en Arnoia hai festas con gran tradición, é a Festa do Pemento o seu produto gastronómico por excelencia a que ten maior capacidade de atracción. Este ano celebrarase os días 2, 3 e 4 de agosto e está declarada Festa de Interese Turístico Galego. A inauguración oficial será este venres ás 9 da noite co grupo Airiños da Arnoia. Bruxo Queiman lerá o pregón e poderase degustar este produto cunha noite amenizada pola Orquestra Panorama. O sábado, quinta concentración a Arnoia de vehículos clásicos do Pemento, degustación de produto e moita máis música, xogos infantís, pandereteiras, orquestra e disco móvil. E para o domingo, máis degustación e xornada repleta de actividades para todos os públicos, pechando a 45 edición coa actuación do grupo Gin Tonics. E hoxe en día 31 de xullo é o Día Mundial dos Gardas Forestais. Busca honrar o traballo dos gardas forestais comprometidos co coidado dos bosques, áreas protexidas, parques nacionais e estatais. A función principal dun garda forestal é contribuir á protección e conservación dos espazos naturais e á preservación da flora e da fauna. Segundo a legislación de cada país, os gardas constitúense en organismos especializados e disciplinados para a protección de zonas verdes. Pero non todos poden levar a cabo este traballo. Para ser garda forestal hai que reunir determinadas competencias, sendo requisito fundamental ter disposición e vocación de servizo. Considero que se trata de una profesión esencial en la conservación de la naturaleza. En canto á previsión meteorolóxica, para mañá xoves seguiremos con estabilidade, aínda que algo menos de calor. No Carballiño, 16 graus de mínima e 31 de máxima. Na capital do Ribeiro, 18 graus de mínima e 35 de máxima. Isto foi todo por hoxe. Recordamos de que poden seguir informados a través da nosa página web www.vandalnovas.com ou, se prefiren, a través da nosa página de Facebook. Recordamos de que a farmacia de garda para os vindeiros días será de José Carlos Díez, na rúa Otero Pedrallo, número 17. Nos volvemos de novo mañá xoves con máis información. Pasen moi boa noite. O Carballiño acollerá dende setembro varias xornadas formativas para autónomos enfocadas no comercio rural. As xornadas de folclore chegan un verán máis á provincia de Ourense, traendo danza e música de 6 países. O Concello vende case a totalidade das 600 entradas para o xantar oficial da Festa do Pulpo. Arnoia prepara os fogóns para a súa festa gastronómica por excelencia, co Pemento como protagonista.